Señoras e señores, benvidos ao San Campio 2. A continuación, a resumen dun dos encontros da Preferente Sur, xogado en Pontellas, no municipio do Porriño. Xogan o equipo local, o Pontellas, adestrado por Jorge, contra o Gondomar, adestrado por Marcos. Aí sae o equipo do Pontellas, que ven de cambiarse e ten que atravesar unha carretera para entrar no campo aledaño, no San Campio 2, onde xogan os equipos filiales do equipo porriñés, do Pontellas. Aí está, saudando o público para enfrentarse a Gondomar, un equipo que viña apostando forte polo bo fútbol e aquí puxo en práctica. Ao final, Pontellas 0, Gondomar 1, gol marcado por Víctor. Vamos a ofrecerles novos momentos dese partido grabado este domingo 27 de xaneiro 2013, fala Yesnel Fernández, e a continuación, máis imágenes ata agora non vistas. De fondo a sintonía de Minuto 91, que é a sintonía que cada domingo noite nos acompaña para ofrecerles o fútbol da Preferente Sur e da Autonómica Grupo 5. Por aquí se le han pasado moitos equipos de fútbol: o Barco, o Verín, Unión Deportivo Atios, Ribadumia, Arousa, Grove, Caselas, Bahía, Moaña, por poñer algúns dos equipos que se enfrontan nesta zona da Louriña e do Condado. Estamos en a segunda volta, esta era a xornada 23. Por mor das últimas choivas caídas na zona sur de Pontevedra, o Pontellas tuvo que achegarse o campo donde adestra habitualmente, césped artificial, e aquí se enfrontaba o equipo blanco, era o Gondomar. Un novo saque de esquina o equipo do Valmiñor, un equipo que xa deixou boa presencia do seu fútbol no Carballo. Cada vez que se metía o sol, cambiamos de enfoque nas nosas cámaras para seguir ofrecendos o fútbol. Unhas veces había ráfagas de sol e outras veces nublado total, recando en vez choiva neste campo do San Campio 2. Pero as nosas cámaras gravan para vostedes, para ofrecerles a resumen dos partidos. O partido que puxo o Gondomar máis arriba e o Pontellas máis abaixo. Un Pontellas onde se enteza a poñera luz vermella. Perigosa situación do equipo porriñés, a tan só 4 puntos do descenso. Aí están, entre outros, Ponte Orense, o Marín, o Arenteiro, o Lalín, un clásico que estivo na segunda B e que agora xunto co Arenteiro están aí nos postos de descenso. Un Ponte Orense que pola mañá xogaba co Marín e endosaba 5-0. Cando a semana pasada perdía contra o Gondomar, o equipo blanco que están vendo agora mesmo, perdía 7-1. Aí estaba de novo os ataques. Intentaba levar o balón cara a portería da Solla, o porteiro do Pontellas. Ao principio, na primeira mitad, os primeiros 20 minutos, o Pontellas tivo partido controlado. Aí temos un novo contragolpe. Chuli, que bo este xogador, increíble. Un xogador que podía estar unha categoría superior, sin dúbida alguna. Aí estaba, solventando ese ataque do Pontellas, o equipo do Gondomar. Bueno, se nos iba as imágenes, cando estaba chovendo os cables. Estaba nesta grada, pero estaba grada as primeiras zonas de sentada cheas de auga. De cando empezou o cable mullábase, pero bueno, non hubo moita dificultade para tentar gravar este encontro de fútbol entre o Pontellas e o Gondomar. Lembren con resultado de Pontellas 0, gol de Víctor para o Gondomar, Gondomar 1. Aí está un novo saque de banda por equipo do Valmiñor e por encima da portería de Solla, outro gran porteiro este que ten o Pontellas, pero non pudo facer nada nese gol marcado polo cadro de Valmiñor. Saía o sol e as nosas cámaras cambiaban o cor, pero se ven vostedes como chove. Aí ven,
a Choiva, que estaba xa caendo sobre a cabeza de Solla, que sacaba cara adiante aos seus compañeros para intentar de unha vez por todas achegarse á portería do Gondomar. Novo contragolpe frenado pola defensa do Gondomar. Era un tome daca estos primeiros minutos do Pontellas. Nos estábamos aí na grada cos aficionados do Gondomar, algúns que outros tamén do Pontellas, os de sempre, os vos aficionados que sempre están aí animando o cadro por Riñés, pero esta vez non puido ser. E o Pontellas, despois desa victoria que traía do campo do Pontevedra B, non foi quen de vencer o Gondomar. O Gondomar, como están vendo nas imágenes, unha vez máis, sin problema ningún, levaba o balón cara a portería de Solla. Aí pola banda dereita, xogábase moito por esa banda. Aí os temos de novo, abrindo a banda izquierda, controlando o balón. O equipo de blanco, lembren, é o Gondomar. E aí está, esa zona, sea de auga, eso que era un terreo artificial, pero, como decían algúns aficionados, non saca ben auga este campo de fútbol. Unha xogada con unha chilena maravillosa, se chega a marcar un golazo, pero ao final o colexiado pitou fora de xogo do equipo do Valmiñor do Gondomar. Era o que pensábamos todos dentro da grada, pero non. Ao final o balón saiu cara a portería pola banda dereita de Solla e vai sacar esquina o equipo do Gondomar. Ahora solventa sin problemas o equipo por Yes, sacando cara adiante. Aí estaba intentando facerse con ese balón Chubi, pero foi entrada en falta por un xogador do Gondomar. Saben canta xente había nesta grada repleta, a maioría de Gondomar. Unha boa entrada, sin dúbida, en San Campio 2. Aí veo pola banda izquierda, aí está, intentando o equipo porriñés achegarse a portería do Gondomar. É unha bonita xogada e vai rematar a portería o dianteiro do equipo de Pontellas, pero sin consecuencia. Ao final vais embarullar co balón, en vez de pasar ao seu compañero que tiña aquí ao lado, emborrachouse de balón. E ao final o balón por equipo do Gondomar, que xaban sus aficionados do Pontellas de tanto loitar co balón aí, xogar el solo. Aí temos un aficionado tamén que nos impedía a visibilidade en eses intres, pero sin consecuencia ninguna para o marcador. Seguimos con este Pontellas 0, Gondomar 1, gol de Víctor. Pois aí o sol de Cando en vez nos ofrecía estas imágenes preciosas. Parecía que estamos en pleno verán, pero estamos no inverno en Galicia. Canta choiva amontonada en esa zona, como avisamos antes, e dificultades para os xogadores de ambos conxuntos. De novo Gondomar facéndose co balón unha e outra vez. Pasaban xa os 20 minutos da primeira mitade e xa era o equipo Valmiñor o que se facía co balón nun amplio momento desta primeira mitade. Xa faltaban 25 minutos. Era dono e señor do encontro ahora mesmo o Gondomar. Estás enfragando xa o único gol do encontro, Primeiro unha falta aí. É o que son as cousas. Nos apuntando coa cámara cara aos montes de Chenlo, porque aí arriba está o repetidor noso, que dá acceso á nosa liña radiofónica. E a través dese poste podemos nos emitir cada noite dende as 10 as mellores imágenes do noso fútbol e de calquera grabación que temos en Antena Louro 25 Televisión. Vamos a cumprir 25 anos de cando fundábamos aquela radio municipal do Porriño, e agora con estas novas tecnologías adicámonos xa o internet, que nos vexe a todo o mundo o que aquí se fai. Un balón sin ningún perigo para Solla. En a seguinte falta vai vir o único gol marcado por Víctor. Saque de falta e peina de cabezo xogador do Gondomar,
el colorín colorado, ese partido ya estaba rematado. Ese a falta, non a dubidou, o Linier levantou a banderola, e agora nos, tabo día aberto nese intre, enfocamos cara a montaña, aí temos ese poste, por aí retransmitimos nos, e o que son as cousas, baixámolo, menos mal que o fixemos, porque aí vai entrar o gol, Víctor de cabeza, aí estaba, tapando a banda izquierda o amigo Solla, gran portero sin dúbida, maravillosas unhas das intervencións que temos ollado dende que gravamos o Pontellas. E aí están abrazándose porque acaban de marcar o único tanto que sube o marcador e que sería definitivo. Bueno, pues ya estamos na recta final deste encontro. Unha entrada que non foi señalizada polo colexiado do encontro, que non gustou nin os do Gondomar nin os do Pontellas. Expulsou a un xogador do Gondomar, pero o Pontellas, que tiña superioridade numérica, non foi capaz de como mínimo empatar. Ahora sí, acaba de señalar falta do xogador Xuli do Pontellas, que vai sacar o Gondomar. Por certo, ese home que ven agora mesmo foi o expulsado, enfadouse ata co seu banquillo contra o Cristal. Jorge, o destrador do Pontellas, tamén foi amonestado por colexiado. Bueno, pois xa estamos na segunda mitade. Remataba a primeira co 0-1. Te lembren que o partido rematou con ese resultado de 0-1, gol de Víctor. Este partido gañaría o Gondomar. Es comenzaba a segunda mitade. Era Xuli o que levaba o balón. Pasaba o seu compañeiro. Aí vexan como auga acumulabase nesa zona donde estábamos nós, nesta zona da grada. A única grada que ten este San Cambio 2, pero unha gran grada, por certo, eh? Unhas boas instalacións donde xogan aquí os juvenis e os equipos inferiores do Pontellas. Tamén adestra aquí o equipo do Pontellas para non lastimar o céspede natural. Un gran campo que ten o San Cambio, sin dúbida. Unha instantánea que temos agora mesmo cos rayos de sol dando de fronte nesta grada e nos espectadores. Aí temos, entre outro, detrás nosa, está o xogador brasileiro que fora do Celta de Vigo, Giovanela. Tamén estaban xogadores do Caselas. Tamén estaba Gustavo, adestrador do Gran Peña, xogador do Deportivo e do Celta de Vigo, entre outros, uruguayo. Moito público e moitas caras coñecidas do fútbol. Estaban os xogadores, dámolos conxuntos, vai sacar de banda e vai pitar falta ahora mesmo do xogador do Pontellas. Falta de Xuli. Dentro de dúas xornadas, cando nos estamos gravando isto, é un 27 de xaneiro, chega aquí o Nido Portivatios, o derbi da Louriña, unha vez máis. E aí temos un novo contragolpe do Gondomar a piques de adentrarse na portería de Solla, pero ao final conseguiu saque de esquina. Aí estaba Gondomar chegando sin ninguna dificultade ao campo do Pontellas. Veían os xogadores xa nervosos, cada un quería facer a guerra pola súa conta para intentar como mínimo empate, pero era o Gondomar o que levaba o peso do encontro e que o tiña controlado total. Novo saque de banda, o digo de esquina, solventado sin dúbida por Solla, sacando forte cara adiante. Xa estamos nos últimos 15 minutos e o Pontellas con superioridade numérica, tarxeta amarela, e prepárense porque aí está a expulsión do capitán do cadro do Gondomar. Enfadados nesta grada son os aficionados do Gondomar. Imagino que hai profesións máis bonitas que as de cada domingo ir a un terreo de xogo. O capitán non quería marchar, aí está, cando lanza o banquillo do equipo visitante
Allá unha palmada de fair play maravilloso, o que fixo ahora mesmo Jorge do Estrador do Pontellas co xogador do Gondomar. Maravillosa esa estampa de Jorge. Chuli, que gran xogador vimos anunciando. Este home xoga e move todo o equipo como si fuera un director de orquesta. Pois a mitad do encontro, contra o final xa, anunciando número premiado. Esteu que se realicen todos os campos de fútbol para intentar sacar cartos, porque estamos en tempos difíciles para a economía española. E como non, o fútbol o está vendo moi mal para levar a cabo cada domingo o seu partido. Aí temos unha entrada pola banda dereita do cadro porriñés, e sin ningún problema para o equipo do Gondomar. De novo, rayos de sol facían mella nas nosas cámaras. Cambiamos o cor, como ven ahora mesmo, para intentar levarlles a mellor imaxen as nosas cámaras. Achegábanse para ter unha boa perspectiva do partido. Están vendo o Pontellas 0, Gondomar 1. Gol de Víctor en San Cambio 2, domingo 27 de xaneiro. Fala Desnel Fernández deste encontro disputado nun domingo de inverno en Pontevedra Sur, na Preferente. Xogan o equipo quinto clasificado contra o cuarto pola cola, o Pontellas. Un novo contragolpe do Gondomar a piques de marcar un novo gol. Aí estaba Solla para facerse co balón. Novo contragolpe sin consecuencia. Aí está o cadro porriñés de novo colgando balóns. Tuvo pique de chegar o dianteiro do equipo do Pontellas, pero non foi quen de chegar ese balón. Ahora pitan de novo falta por atrás. Falta do xogador porriñés. Xubi de novo cortando ese nova penetración do Gondomar. Nos no medio dos aficionados do Gondomar grabando ese partido. Aí estaba Chubi intentando sacar dende atrás, pero Pontellas tiña diante unha tela de araña. O Gondomar fixo o seu partido, tiña o gol, xogaba cun menos e tiña que tentar le darse os tres puntos. Veío fácil. Aí temos unha picada de Chuli maravillosa. A piques estivo dianteiro do Pontellas de facerse co balón, pero chegou antes o Cancerbeiro do Gondomar. Son os últimos cinco minutos do encontro. Aí estaba preparándose a novos trocos. Querían perder tempo os do equipo de Gondomar, porque tiñan os tres puntos aí a piques de ser seus. Quedaban escasos minutos para rematar o encontro. Aí está un dos trocos, dos últimos xa. Abandonaba un xogador do Gondomar, entraba outro para intentar perder tempo. Aí os xogadores do Pontellas axudaban a sair para que non perdese tempo este fair play co colexiado. Vamos de novo a cara diante, sacando ese balón con lentitude, e ao fondo máis xogadores facendo exercicios de quecemento para sair do momento outro xa, cando quedaban minutos xa para rematar este encontro. Sacaba o Gondomar cara adiante e o balón a Solla, de porteiro a porteiro casi. Saben vostedes a falta, e os aficionados do Gondomar queixándose do colexiado. Temos unha ocasión aquí que por pouco é gol, pero saiu por fora. Cuatro minutos de trabajo. Sí, claro.
Son los últimos minutos, ya estamos ya, no desconto, novo troco, o derradeiro, para Gondomar. E isto vai rematar, señoras e señores, o resultado de 0-1 para Gondomar. Así remata o encontro, e así se van os referidos do Gondomar. Nada máis, ata aquí Neil Fernández con este Pontellas 0 Gondomar 1, gol marcado por Víctor Dei, con a vindeira grabación con o noso fútbol para minuto 91. Saúdos e boa semana.